Galicia. Coa muiñeira de... Hai un espello no que me miro. Da outra banda do Minho ouvi cantar e sonhei contigo. Do outro lado da raia cruzamos, onde está nossa alfada. Bos días a todas e todos. Hoxe, dende Onda e Raia, A Radio Escolar Doies Pedras Rubias desde a Ceda de Caselas, celebramos o Día da Radio. E o cravo que deu prendido na nossa mão pelo mês de abril. no control técnico Iago, Hugo e Lucas. Nos micrófonos, Uxía e Amaya. Havemos de ser mais canto viras e alalá. No programa de hoxe fusionaremos radio e música, pasado e presente, cantores meniños e cantoras profesionais. A Asociación Ponte nas Ondas, que leva máis de 25 anos divulgando a experiencia radiofónica entre os escolares galegos e portugueses, Sempre buscando o punto de unión entre as dúas culturas, unión que se topa no noso patrimonio común, ven de desenvolver un novo proxecto musical entre os meniños de ambas marxes do Miño. que se concretou a finais do pasado ano nun fermosísimo disco titulado Meniños Cantores 2. onde rapazas e rapaces galegos e portugueses interpretan temas tradicionais. Participaron as escolas de Verín, Chaves, Salvaterra, Monsao, A Guarda. E, por suposto, non podía faltar a rapazada de Salceda de Caselas, neste caso, do Cepa Altamira. Por iso, o noso programa leva por título Cantores do Caselas. En el falem un repaso pola experiencia destas compañeiras nosas que participaron na canción para que nos conte como foi a experiencia. Falaremos tamén coa súa mestra de música, Ana María Domínguez Senlle, e con Uxía Xenlle, recoñecida cantante galega que fixo de madriña. Pero non só miraremos o presente, senón que tamén lembraremos a participación das escolas de Salceda naquel primeiro disco de Meniños Cantores, alá polos anos 2005. ¡Empezamos xa! Dame un abrazo, cousa que non faço, dame un beixiño, cousa que non dou. Dame un abrazo, cousa que non faço, dame un beixiño, eu xe dou e dou. A laranxa foi a fonte e o limón foi atrás dela. A laranxa foi a fonte e o limón foi atrás dela. A laranxa bebeu agua e o limón ficou sen ela. A laranxa bebeu agua e o limón ficou sen ela. E a luliña que non merendou, que eu non la sei, ela la ficou. Dame un abrazo, cousa que non faço, dame un beixiño, cousa que non dou. Dame un abrazo, cousa que non faço, dame un beixiño, cousa que non dou. A laranxa foi a fonte e o limón foi atrás dela. A laranxa foi a fonte e o limón foi atrás dela. A laranxa trouxo a ola e o limón trouxo a panela. A laranxa trouxo a ola e o limón trouxo
lonxe? Non. Hola. Hola. Agora escoitas ben? A ver, entón, escoitades agora? Eu a ti agora sí. Sí. Vimos de escoitar a canción A Laranxa, do disco de 1995 Estou vivindo no ceo. Canción de Uxía Xenlle, a quen hoxe temos con nós ao outro lado do teléfono. Bos días, Uxía. Hola, bo día. Encantada de falar con vos. Tamén está connosco telefónicamente a súa irmá Ana, profesora de música o curso pasado no Colexio Altamira. E principal responsable da canción. Hola, Ana. Hola, bo día. Bueno, teño que especificar unha cousiña. Eu non era mestra de música no Altamira. As mestras de música no Altamira son Paula e Belén. Dende aquí mando un saúdo para elas. Eu era a titora de primeiro e a que levaba o obradoiro de canto e pandereta tradicional. E a encargada de poñer en marcha a canción de Meniños Cantores, pero non era mestra de música. Vayamos Vale, mando un saúdo para elas. Vayamos ao principio de todo, Ana. Como xurde este proxecto? Por que te involucras ti e por que involucras o alumnado do Colexio Altamira? Pois mira, involucro o alumnado do Altamira porque pareceume un alumnado o que lle encantaba a música tradicional, tanto no obradoiro de canto e música, de canto e pandeireta tradicional, que eu levei a cabo este curso pasado, xente moi entusiasta e os meus alumnos, os de primeiro, pues, todas as mañás empezábamos cantando en cantalles, cantar, bailar, e cando me enterei que se estaba poñendo en marcha o Meniños Cantores 2, do que son tan fan, dicen, estando no Altamira, tan relacionado co proxecto de Ponte nas Ondas e con Meniños Cantores, hai que participar. E púseme en contacto con Santi e dixen, eu quero participar cos meus nenos. E así foi, e empezamos a preparalo. Lembras cantos rapaces de Salceda participaron na canción? Foi difícil de organizalos a todos? Bueno, non porque, a ver, sí que é un pouco complexo porque son moitos nenos, era o curso, o grupo que tiña nese momento, porque cada trimestre participaba un grupo no obradoiro de canto e pandeireta, e este foi o último grupo. Claro, era moi pouquiño tempo. O que nos faltou foi tempo para preparar ben a canción e así. Cos meus foi máis fácil porque os tiña todos os días os nenos e nenas de primeiro. Pero, vamos, co entusiasmo que poñen, todo é moi fácil. Se poñen todo en bandexa porque todo é pasión polo que fan e é unha maravilla. Aquí mando un saúdo moi grande para todos eles e todas elas porque vamos, eu disfrutei moitísimo traballando con eles. Uxía, ti fuches a madriña da canción. Que quere dicir iso? Cal foi a túa implicación? Pois eu a verdade é que estaba moi motivada. Ana xa me falara, bueno, pois da paixón, da que falou agora, das nenas e dos nenos pola música, e entón foi moi sinxelo porque eu coñecín a canción a través de Ana, xa me contou un pouco a orixe, e unha canción ademais moi divertida, e moi doada tamén para facer ca rapazada. Así que foi preciosísimo o proceso de ensaio previo ali na propia aula e despois xa con todo o mundo, coas pandeiretas, cos pandeiros e coas voces
das nenas que son preciosas e a verdade é que o pasamos moi ben. E a miña irmana pois pon tamén pois moito dela na escola e sobre todo no que respecta a música. Así que, bueno, foi coser e cantar, como se di normalmente, non? E ademais, eu quero moito ese cole, o cole de Altamira, por moitas razóns, fun moitas veces ali, sendo máis nova, teño moitos amigos tamén entre a xente, bueno, que da clase aí, así que nada, un placer sempre. Antes de seguir, imos facer unha viaxe ao pasado, as nosas raíces. Falamos de meniños cantores, pero agora é o momento de escoitar aos nosos maiores. Laraucho, agarrado, larado, garredor. Agarrouse laroso ao meu vestido larido que nin siquiera un botón deixou. Non vai ben, non vai ben, non vai ben, non vai ben. Non vai ben, non vai ben, escopeta metida no tren. Trátase de Angelida Fernández Pérez, muller que viviu no Barreiro, en Salceda, e que dixo ter aprendido esta cantiga no carnaval. Ana, que relación ten o que acabamos de escoitar coa canción que gravaron os meniños do Caselas? Pois moita relación, porque esta é unha das dúas melodías nas que nos basamos para facer esta canción. Bueno, esta canción que está formada por dúas melodías tradicionais, unha é esta e outra creo que escoitaremos un pouquiño máis tarde, pola voz de Silveria, e con estas dúas melodías combinadas pois fixemos este arranxo tan bonito para os nosos nenos. O que lle engadimos despois outra parte que final entre Uxía e eu para meter un pouquiño a rivalidade que existe entre o Barreiro e a feira, para que tamén os nenos que controlan moitísimo como se vive o entroido Salceda, que é algo moi importante para os nenos e as nenas e para todo o mundo en Salceda, pareceume algo moi significativo, por eso escollín estas dúas melodías recollidas no cancioneiro que publicou o Concello de Salceda, bueno, que o fixo Paz Antón, Kiko Paz Antón, que é unha preciosidade. Sí. Imos co segundo arquivo que rescatastes do libro de Xosé Ramón Paz Antón, a tradición oral en Salceda de Caselas. Reverín está lo moucho, laroucho, agarrado, larado alrededor. Agarrouse laroucho ao meu vestido lidido, nin siquiera un botón me deixou. Eres tú, la princesa de Calatayud. Ya no vas para el año que viene a San Blas. Aquí escritamos a voz de Silveria González Cabaleiro, recollida por Iris Estelo, Sarais Estelo e Silvia Pereira, tamén no ano 2003, e da que dixo tela aprendida dos seus irmáns e que cantaba a miúdo cando ia cocando a traballar para o campo. E, como a maioría de xente que nos escoita sabe de sobra o pique que no carnaval hai entre os barrios do Barreiro e a Feira, como ti xa dixeches, pois dicir que se a primeira grabación era dunha veciña do Barreiro, neste caso vivía na Feira. Uxía, Ana, vos que coñecedes ben esta rivalidade, tamén a quixetes deixar constancia na canción, cunha aportación propia. Sí, claro, parecíanos moi acaído, non? Usar esa rivalidade que xa ven de tan lonxe, bueno, e que estivese presente na canción, non? En todo caso, iso fala da tremenda vitalidade do entroido na zona de Salceda de Caselas, un entroido que nos vivimos algunha vez e que é unha maravilla, así que, e tamén hai que preservalo, porque iso tamén é o noso patrimonio. Contádenos, como vos deu por facer esta innovación? A tradición tamén ten que renovarse, actualizarse e modernizarse. Pois claro, ademais,
eu penso que cando hai un traballo de recollida tan bonito como que leva feito tantos anos o cole do Altamira, penso que eso ten que ser ten que ter unha continuidade, e esta é unha forma de darlle esa continuidade a un traballo previo que eles fixeron, que foi recollido nun cancioneiro e que agora, dándolle unha voltiña, volve a estar de actualidade, aproveitando ese traballo para que os nenos coñezan a súa tradición e continúen dándolle forma, porque a tradición sin o avance e a modernidade pois non ten razón de ser, é para que evolucione. Ana, Uxía, imos xa coa canción para que coñezan os nosos ointes. Algo que engadir antes de escoitar o resultado final? Pois eu creo que escoitando xa non fai falta falar nada máis. Eu estou encantada co resultado e boto de menos esas horas de traballo bonito, de traballo en lo que tantos nenos e nenas estiveron implicados e que, bueno, pasamos fenomenal, tanto nos ensaios como no día da grabación. Foi unha experiencia fantástica. Uxía, engades ti algo? Como? Se engades ti algo. Sí, que bueno, o resultado, partindo de esa maravilla que esas cantigas que sabían as mulleres de aí, recollidas polos nenos e polas nenas de Altamira, bueno, pois o resultado foi fantástico, non? Moito traballo vocal por parte de Ana e das nenas e dos nenos, e logo todas as percusións e o acordeón de Fernando. Realmente, eu o que fixen foi simplemente sumarme a iso que xa estaba feito, bueno, e tratar de que tivese unha certa armonía e facer algún coro. Realmente foi moi bonito o resultado final, e eu creo que queda para sempre esa canción para que poidan disfrutar toda esa xeración, a xente que xa que coñecía a canción de antes e os novos alumnos do cole. Bueno, a todos os alumnos e as alumnas que o fixeron fantásticamente, fixeron uns pandeiros reciclados de cartón, de caixas de pizzas, que foi fantástico, as pandeiretas, as voces preciosas dos pequerrechos, e os que se sumaron a experiencia de Uxía, que nos axudou moitísimo, facendo armonías, facendo voces e engadindo esa letra final, o acordeón de Fernando Pernas, Xaquín Sesteira na percusión e na gaita, Pancho Álvarez nas cordas, Pablo Moreno no cello, e Segundo Grandío no contrabaixo. Bueno, eu toquei tamén pandeireta, dulce e tamén fixen uns coros igual que Uxía, que eu creo que todo contribuiu a que quedara unha peza tan fermosa como quedou e como ides escoitar a continuación. Pois imos alá co tema. Moucho laroucho detrás do pené. Sai, que non che teño medo. Escoitadesme. Non podes estar falando ao mesmo tempo que estamos... Solaroucho agarrado, larado de arredor. Agarrouse, larouse o meu vestido lerido que nin sequer un botón deixou. Non vai ben, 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 non vai ben. A escopeta metida no tren.
Ana, quedaches contenta co resultado? Moi contenta, moitísimo. E agora, bueno, pois é que me emociono escoitando outra vez a eses pequerrechos, esas pequerrechas coas que tamén o pasei o ano pasado. E nada, emocionante, encantoume. Uxía, que che portou personalmente esta experiencia musical coas meniñas e meniños do Caselas? Sempre, a ver, desde que colaboro con Ponte nas Ondas, desde o inicio, que me pareceu importantísimo divulgar o noso patrimonio a través dun medio tan importante como a radio, pois cada experiencia é nova e diferente, non? Eu estou moi satisfeita de ter traballado con nenas e nenos, é algo que sempre é moi gratificante e acabo aprendendo sempre moitísimo, non? Neste caso, ademais, era moi especial porque, efectivamente, ese curso tiña nenas e nenos cunhas voces preciosas, cun amor pola música impresionante, e entre a xente que fixo as percusións e todos os músicos que tamén estiveron implicados nesta grabación. Así que eu creo que, bueno, volvería a repetir sen dúbida, e agradecemos profundamente tamén a Ponte nas Ondas ese traballo sen descanso desde que comenzaron para que teña continuidade ese patrimonio material galego-portugués. Algo que a mí me preocupa moito, non? Esa relación con Portugal e que teñamos sempre esa sensación de ser irmáns, non? E iso só se consigue se facemos desde que a xente é ben nova e entende que aí non hai unha fronteira, sino que somos xente que temos un mesmo patrimonio. Uxía, antes de despedirnos, imos escoitar o inicio dunha canción que estivo moi de actualidade semanas atrás e gustaríanos coñecer a túa opinión, non tanto da canción, senón do que supuxo. Contanos, Uxía. Que dicirvos, non, das miñas queridas tanxugueiras, mulleres que adoro, cas que traballei moitas veces cando comezaban, non? Participaron nun videoclip a Fala, que bueno, elas eran sempre, foron e son moi xenerosas. E despois coa Real Filarmonía na Praza da Quintana, outro momento emocionantísimo con elas, no fin de xira agora en Cantos da Maré, moitas oportunidades, moitas noites teño pasado con elas. Creo que non podíamos ter mellores embaixadoras da nosa música, ademais que creen na música que fan, na música tradicional, mesturada, bueno, pues, cos sons electrónicos e coa música que elas escoitan, non? Son mulleres moi novas e con moita forza, moita enerxía e moi concienciadas, non? Do tema da lingua, da identidade, e tamén esa mensaxe de que non hai fronteiras é importantísimo, que se visibilice pues, as linguas, que iso fan máis rico un país, non? Que dicir, as linguas cooficiais. Así que moi feliz por elas, polo fenómeno que supuxeron que moita xente nova agora pois estea orgullosa da súa identidade, da súa música tradicional, da súa lingua, etc. Así que creo que é un bon momento para que se descubra todo o talento que hai. E elas son só a punta do iceberg, porque hai moita xente en todos os recunchos de Galicia facendo música e facendo escola tamén, non? Moita xente, moitas escolas tamén de música tradicional. É un momento fantástico, así que aproveitémolo e disfrutemos moito das Tanxu. Bueno, pois foi todo un luxo contar coa vosa participación aquí en Onda Raya. Moitísimas grazas, Uxía. Até outra A ocasión. vos un bico moi grande e ata sempre. Agardemos que temos máis oportunidades de falar. Un bico grande. Adeus. Adeus. Grazas. Ana, agora imos cara ao Colexio Altamira para falar con algúns deses meniños cantores que participaron no proxecto. Se queres esperar...
facemos un último intento, a ver se nos escoitades. Hola, Altamira. Irene, Gael. Ana, sentímolo. Non podemos seguir coa conexión, pero eles están escoitándote, así que podes despedirte se queres. Bueno, pois mando un biquiño enorme para Gael, para Irene e para todas as nenas e os nenos de Altamira e os que xa sei que están aí no Instituto Pedras Rubias, que foi un ano fantástico e que os boto moitísimo de menos e que me queda moitísima pena non poder escoitalos. Un saúdo moi grande e un bico enorme. Quero vos moito. Biquiños. Igualmente, Ana, moitísimas grazas por falar con nós hoxe. Grazas a vos. Podes un saúdo escoitar para Uxía, que está aí en liña, me parece, non? Sí. Uxía, a vosa Uxía. Uxía, nosa Uxía, sí, está aquí. Sí, está aquí. Sí, biquiño, Uxía. Chao, Moitas grazas. chao, biquiño. A vos. Pero podes escoitar os nenos de Altamira polo directo. Aí só vou. Vamos a entrevistar aquí, de momento vamos entrevistando, pasamos a terceira fase, ¿vale? Mientras intentamos conectar, imos con tres compañeiros. Mentres intentamos conectar, imos con tres compañeiros que tamén participaron no vídeo da canción e que agora están aquí con nós no IES Pedras Rubias porque xa veñen a este colexio. Están con nós Iria, Martina e Alex. Que tal, chicos? Moi ben. Bueno, contádenos, cal foi a vosa colaboración nesta canción? Que instrumento tocastedes? A pandereta. Eu toquei un pandeiro cadrado. Eu toquei a pandeireta. Tienes que acercarnos moito ao micro, vale? Iria, como foi o proceso de grabación da canción? Gravamos na sala de actos no Altamira. Primeiro gravaron as voces os nenos de primeiro. Logo nos fomos cantando por grupos e logo gravamos os pandeiros e as pandeiretas. Gravamos o videoclip afora. Alex, e o proceso de grabación do vídeo, que tal resultou? Ben, saímos afora ao patio e tocamos xunto coa mestra do Obradoiro Ana e con Uxía, cos nenos pequenos. Martina, si que saístes na tele tamén. Gustou vos vervos? Sí, estuvo moi chulo colaborar co Ponte nas Ondas porque estuvo ben. Bueno, algún dos presentes gustaría dedicarse ao mundo da música? Non, a mí non, gústame cantar e así, pero tocar instrumentos non soy moi boa. E ti, Alex? Non, eu son máis de cantar na ducha. Eu, pois, o mismo que Illa, non? Pois, moitísimas grazas pola vosa colaboración. Esperamos vervos pronto e volver a falar con vos. Grazas a vos. Vamos a intentar. Moucho laroucho detrás do penedo. Sai dai que non che teño medo. Eu vin, birim, estar o moucho laroucho. Hola, nenos. Hola. Que nos conta desde a Radio Altamira como foi a experiencia? Ben. Gustou vos? Sí. Que foi o máis difícil e o máis complicado? Pois casi nada, porque levamos casi todo o curso practicando. Que ben, non? Entón, que foi o máis fácil? Cantar. Cantar foi o máis fácil? Sí. Entón, gusta vos cantar? Sí. Moito? Sí. E tamén, que tal se portou a profe Ana? Ben.
Era boa con vos? Ensinaba vos moito? Boa. E a vos, Irene Gael, xa vos gustaba cantar de antes? Alguén gustaríalle ser cantante o día de mañá? Bueno, pois Non queredes cantar? Ninguén quere cantar máis? bueno, a ver. Ahora un poquinho sí, pero Entón que queredes ser de maiores? entonces non temos claro. Aínda tedes tempo se queredes pensar. Alguén lle canta a súa avoa ou o seu avó cancións algunha vez? No. Ninguén vos canta? Bueno, a miña abuela díceme lemas. Non sei se sabedes que alá polo ano 2005, moito antes de vos nacer, grabou o seu primeiro disco de meniños cantores. Non o sabíamos, pero xa non lo contaron. Moitas compañeiras e compañeiros que daquela estudaban no mesmo colexio Altamira, no que vos estudades hoxe, xa gravaron 2 cancións. O San Cristar de Coimbra é unha alá foliada. O primeiro dos temas que imos escoitar agora tamén foi acompañado dun vídeo que podedes ver na nosa canle en YouTube. San Cristán de Coimbra, pasea miña rural. San Cristán de Coimbra, pasea miña rural. Molla o pan en aceite, deixa os altos a escurar. Molla o pan en aceite, deixa Para cando saia o terceiro disco, quen se anima a participar? Os dous, hasta hoxe. Pois foi todo un placer. Bueno, sabemos que saístedes na tele. Gustouvos vervos na vosas casas? Sí. Facíadelo xenial. Tamén bailábades. Quen vos ensinou a bailar? Unha compañera que se chamaba Sara Lemos. Queredes dicir algo máis? Vos está escoitando todo o instituto, así que adiante. David sabía cando escoitou un moncho laducho detrás do Penedo, sai dai que non se teña medo, dixo: mira, pa algo volveu o lema. Moi ben, nenos. Moitas grazas pola vosa colaboración. Foi un placer tervos aquí en Ondarraia. Queredes saludar a alguén? Pois nada, foi todo un placer esta conexión cos estudios de Radio Altamira. Esperamos poder colaborar conxuntamente en máis ocasións. Saúdos, nenos. Adeus. Adeus. Moucho laroucho detrás do Penedo, sai dai que non che teño medo. Eu vim, birim, estaro. Bueno, pois ata aquí chega a nosa participación no Día da Radio. Con este programa onde cantaron as nosas avoas e cantaron os meniños do Caselas. Pero tamén escoitamos a Uxía e outras meniñas e meniños cantores do Caselas de hai máis de 15 anos. Tradición, actualización, recollida do patrimonio, mestras, meniños e moita música. Aínda que tiveramos algún fallo técnico, todo estivo ben mesturado e deu lugar a este noso programa que aquí remata. Nos controis técnicos tivemos a Iago, Hugo e Lucas. E nos micrófonos falamos Uxía e Amaya.
Feliz Día da Radio. Ai, non olles, por favor. Ai, non olles para min, que eu non son o teu amor. Mais te quero, meu amor. Costureirinha galega, tu que estás a costurar.